cousiñas do Ponitreque. Que se che ocorreu? Podíamos cantar algo, ¿no? Tendes algo preparado? Non me extrañaría nada, nadita. Pois a min ocórrenseme algo de Quevedo, de Shakira. Ao público que sabe. Rapaces, cal queredes? Tanto ruido, non foi boa idea. E mellor imos escoitar o que van cantar e bailar os nenos de quinto e sexto. Sí, moito mellor. Que van cantar? Pois van cantar unha versión chulísima titulada Sweet Child of Mine de Guns N' Roses. Vai vos encantar. Ensaiados pola mestra de música Tania. Outra crack, mi madriña. Un forte aplauso.